Ola a todos e todas e benvidos un día máis ao noso podcast. Hoxe vamos a falar sobre os dereitos humanos que trata sobre o proxecto de Youth Power Unleashed de In Galicia. Entonces, comezamos. A primeira pregunta sería, deríades a xente nova coñecer realmente os seus dereitos? Eu creo que non de todo, máis ben penso que a xente nova sabe os dereitos básicos, pero que non teñen total coñecemento dos dereitos na súa totalidade. Ademais, moitas persoas non saben como defender os seus dereitos cando se incumpren. Sí, por exemplo, onde máis o podemos ver na mocidade é na hora de traballar, que non sabemos nosos dereitos como traballadores e nos poden explotar máis facilmente. Ben, continuamos. Crees que a situación económica afecta ao cumprimento de dereitos como a vivenda, o emprego ou a educación? A educación debería ser igual para todos, pero ás veces as diferenzas económicas crean desigualdades. E ti, Mateo, que opinas? Eu opino que se unha familia ten poucos recursos é máis difícil pois continuar estudando ou ter acceso a unha vivenda. Ben. Ademais, en época de crise aumentan os contratos precarios e o paro xuvenil. Por iso penso que os gobernos deberían invertir máis en servicios públicos para garantir estes dereitos. Por outra parte, como influen os prexuízos sociais ao no acceso ao dereito? Os prexuízos poden facer que algunhas persoas sexan tratadas de maneira injusta. Por exemplo, hai discriminación por xénero ou orientación sexual que dificulta acceder a certos empregos ou oportunidades. Eu penso que é importante educar na igualdade e no respeto para reducir estes problemas. Pensades que os gobernos respectan sempre os dereitos humanos? Pois claramente non. Sobre todo, por exemplo, é moi fácil de velo en países como que hai dictaduras ou en países, por exemplo, Afganistán, todos estos no que as mulleres non teñen dereitos. Ou mismamente, actualmente, por exemplo, pois de repente un gobernante como Trump quere bombardear un país, pois o bombardea e nadie fai nada, non? Tamén é importante o papel das persoas que loitan todos os días para que se cumpran e se melloren estes dereitos. Bueno, a ver, como ti dixeches, Anabela, ás veces os gobernos priorizan intereses económicos ou políticos antes que os dereitos cidadáns. E, bueno, como última pregunta, pensades que os dereitos de hoxe están garantidos no futuro? Non, esta pregunta tamén está moi conectada co anterior. Obviamente que tú actualmente teñas unhos dereitos non significa que no futuro sigas teñendo esos dereitos, por iso sempre é moi importante coñecer os nosos dereitos e defendelos para que non nos podan violar esos dereitos que temos. Ti, Jimena, que opinas? Eu penso que é importante que as novas xeracións participen e se impliquen na sociedade, ademais de que se informen sobre os seus dereitos para protexer os dereitos no futuro. Sí. Bueno, pois isto é todo por hoxe. Espero que os haya gustado, que tamén os haya axudado e que os levedes unha idea de lo importante que son os dereitos. Ata a próxima. Chao, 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 chao.